A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Que nos fala o coração, não segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. A língua serve para falar, a língua serve para beijar. Quem nos fala o coração e nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. Costureirinha galega, tu estás a costurar. Um lencinho de 3 pontas para nosso general. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais a roda anda, mais te quero, meu amor. Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Anda roda, anda roda, anda roda, anda roda de redor. Quanto mais a roda anda, mais quero, meu amor. Costureirinha galega, tu estás a costurar. A sobrepele do cura, que a outra foi para lavar. Moi boas a todas e a todos. Que tal? Hai alguén aí? Que se escoite, claro que sí. Moi ben, bo día a todas e a todos. Moitas grazas por achegarvos hoxe a este auditorio do Centro Veciñal e Cultural de Valadares, aquí en Vigo, ao acto no que faremos a entrega dos premios do 7º certame As Imaxes do Patrimonio que organiza a Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas, no que as vosas escolas participaron e algún dos vosos compañeiros pois acadaron un premio. Un saúdo a todas e a todos tamén os que nos estades a escoitar a través da Radio Amiga
Radio Piratona e tamén os que nos estades seguindo a través das tecnoloxías, a través de YouTube, esta gala en streaming. Pero antes de nada, imos recibir a todos os centros que nos atopamos hoxe aquí, así que cando vos nomee, por favor, erguede a man e saudade, ben, para saber onde estades. Hoxe contamos coa presencia do CIP o Castiñeiro de Laza, onde estades? Moi ben, benvidas e benvidos. Tamén contamos coa presencia do CIP Plurilingüe Bencho 6 de Pereiro de Aguiar. Eso, que se faga notar. Tamén temos a Escola Básica de Ladeu de Monsao. Hola, que tal? Benvida. Tamén está aquí o CIP Plurilingüe 6 do Nadal de Vigo. Eso. Tamén está o IES número 1 de Ribeira. Moi boas. A Escola Secundaria Clara Resende de Porto. Hola, moi boas. Tamén hai xente do IES Arcebispo Xelmírez 1 de Santiago de Compostela. Benvidos. Tamén hai xente do IES de Foz. Onde está? Ah, ali. Tamén temos xente do IES Plurilingüe de Ames. Que ben. Tamén o CPI Virxe da Saleta de Cea. Xente do CIP Sequelo de Marín. Tamén está aquí o IES Virxe do Mar de Noia. Tamén o IES do Milladoiro de Ames. Perfecto. Temos tamén o IES Politécnico de Vigo. Xente do IES Ponte Caldelas. E por último, e non menos importante, xente do CIP Carlos Casares de Alxén Salvaterra de Miño. Benvidas a todas e a todos. O meu nome é Paco Nogueiras e vou ser un pouco o encargado de levar esta gala, de conducir un pouco este acto. Todo un placer. Moitas grazas tamén a todas e a todos vos polo voso traballo, polo voso talento, polo voso bo facer e, como non, grazas tamén ás vosas mestras, mestres, profesoras e profesores que a quen lle agradecemos moito o seu traballo e esforzo para apoiarvos nas tarefas de buscar as imaxes e de estar, como non, hoxe aquí con todas e todos nós. Por favor, un aplauso para as vosas mestras e mestres. Claro que sí. Antes de continuar, tamén temos que agradecer a directiva do Centro Veciñal e Cultural de Valadares, onde nos atopamos, pois, por acollernos e facer que estemos moi cómodos e moi contentos de estar aquí celebrando esta gala tan especial. Así que, grazas, Ana e Nieves, un aplauso para o centro tamén. Tamén queremos agradecer o apoio da Deputación de Pontevedra e tamén da Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia. Ben, amigas e amigos, nesta sétima edición, atención, sétima, xa van 7. Nesta edición correspondente ao ano 23-24 recibimos a nada despreciable cantidade de 493 imaxes. Sí. Incluídos os podcasts correspondentes a 40 escolas galegas e portuguesas. Para todos os participantes, un gran aplauso. Claro que sí. Hoxe aquí, como non podía estar todo o mundo, estades, pois, todos estes que acadástedes algún premio na modalidade tanto de podcast como de fotografía. Así que aquí estades os campións deste certame. Así que, noraboa a todas e a todos. Chegamos a un momento moi importante. Un momento importante para presentar a xente moi importante, claro. Xa que imos presentar ao xurado. Sí, e o xurado deste ano estivo composto por Xerardo Feijóo, profesor de ensino primario e fotógrafo. Un aplauso, claro que sí. Outro dos membros deste xurado é Sergio Pereira, antropólogo. Tamén Cristina Sánchez Carretero, antropóloga. E tamén
Francisco Valcárcel, mestre e representante da Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Ben, ao longo destas 7 edicións, pois recolléronse moitísimas imaxes, máis de 4.000 fotografías, que temos que expostas, que podedes ver na páxina www.pontenasondas.org, para que todas e todos poidades desfrutar e podades admirar. Hai imaxes realmente impresionantes, cousas realmente incribles. Así que na páxina www.pontenasondas.org podedes acceder a elas e desfrutalas. E agora chega o momento da verdade. Chega o momento máis emocionante desta mañá, porque imos pasar a entrega dos premios onde daremos paso aos premiados e premiadas, tanto na modalidade de podcast como de fotografía, e cando premiemos algunha persoa polo súa labor de podcast, escoitaremos un pouquichiño do seu podcast, e no caso da foto, pois leranos o texto que viña acompañando a foto premiada. E todo este material, lembro-vos, podedelo atopar en pontenasondas.org. Ben, para empezar, amigas e amigos, imos chamar aquí ao escenario os que acadaron un accésit na categoría de primaria. E esas persoas son Roy Prego Alonso do CIP Plurilingüe 6 do Nadal, de Vigo, e dous irmáns, Nicolás e Matilda Fernández García. Por favor, subide, un aplauso. Ven por aquí, Roy. Adiante, adiante, vide por ali, cara ao atril. O voso espazo. Sodes protagonistas. Ben, Roy vai... Sí. Roy recibe o premio pola fotografía titulada Vendima, da que nos vai ler o texto. Entrega o premio Xosé Manuel Cid, profesor da Universidade de Vigo e membro da sección de Pedagogía da Fundación Vicente Risco. Un aplauso. Espera, Roy. Vente por aquí, que se te vexa ben. Así, miramos cara adiante, que nos van quitar unha foto. Bravo. Imos escoitar agora o texto que acompaña a fotografía titulada Vendima. Dende a Comunidade Educativa do SIS Nadal damos as grazas por este premio e queremos aproveitar esta oportunidade que nos brinda a Asociación Ponte nas Ondas para que os nosos cativos e cativas coñezan e valoren a riqueza e a diversidade do noso patrimonio cultural e tamén o papel tan importante que desempeñan as nosas familias como transmisoras e portadoras das tradicións ás novas crianzas, sen esquecer a nosa memoria que fai que é un sino de identidade que nos define como pobo. Parabéns a todos os premiados e premiadas e, sobre todo, a Ponte nas Ondas por o seu labor en prol da nosa lingua e da nosa cultura. Ben, Nicolás, agora neste caso, Nicolás Fernández García é premiado polo podcast 1953 de Romería na Franqueira, no que imos escoitar un anaquiño. Vai entregar o premio Xerardo Feijó, profesor e membro de Ponte nas Ondas. Outro aplauso, por favor. No 53, a bisa Marisa e o bisavó Enrique, xunto con 6 amigos e veciños, foron a Romería da Franqueira o 8 de setembro. Aí pasaron o día de festa, despois de oír misa.
e levarle as súas ofrendas. E a súa irmá Matilda, pois tamén polo seu podcast 1950 Traballadoras da Fábrica de Conservas Herrero e fai entrega do premio Francisco Valcárcel, profesor e membro de Ponte nas Ondas. No ano 1950, a Bisa Marisa traballaba na fábrica de Herrero, unha das conserveiras que tiñamos en Marín. Nela só traballaban mulleres, que preparaban luras, silóns, ameixas, sardiñas, las que traían os barcos a lonxa. Moi ben, vide por aquí. Podedes sacar, xa que sodes irmãos, sacar unha foto xuntos. Veña. Preparados? Sorriso de patrimonio. Bravo, un aplauso. Ben, amigas e amigos, seguimos a chamar aquí ao escenario, neste caso, os que acadaron un accésit na categoría de secundaria. Eles son Iago Rodríguez Cedrora do IES de Foz, Xoán Rivas Seijas e Irene Álvarez Rodríguez do IES Plurilingüe de Ames, Daniela Gómez Pereira do CPI Virxe da Saleta de Cee, Iago Varela Calviño do IES do Milladoiro de Ames e, por último, Andrés Iglesias do Meque do IES Politécnico de Vigo. Bravo! Iago Rodríguez Cedrora recibe este accésit por la fotografía titulada Un día segando o trigo, do que nos vai ler o texto e vai entregar o premio Chus Álvarez, profesora e membra de Ponte nas Ondas. A foto que escollemos miña avó e máis eu é do ano 1969. Foi sacada en San Acisclo, Foz, quizáis no mes de xullo, e pareceume axeitada porque esta imaxe penso que forma parte do patrimonio cultural. Representa unha tarefa agrícola desaparecida hoxe en día, a sega. Contoume miña avoa que no mes de xullo aproximadamente había que segar o trigo para despois mallalo e ter pan para todo o inverno. Hoxe, nesta zona, xa non se sementa trigo, e onde se cultiva os traballos fanse con maquinaria. Porén, antes todo se facía á man. Nesta fotografía, todas as persoas levan na man un fouciño, que é unha ferramenta que se usaba para segar o trigo. A foto foi tomada no final da xornada, que era o momento no que se relaxaban, comían e divertíanse contando contos e anécdotas. A esquerda de todo están meus bisavós e a segunda pola dereita é miña avó paterna. Meu pai é o bebé que está no colo dunha veciña de San Acisclo, Isabel. Os demais son familiares do meu avó paterno que viñan a axudar nesas tarefas desde o Terra Chá. Despois tamén ían meus avós dende a Mariña a axudarlles a eles. Meus avós dixéronme que antes axudaban entre os veciños en todas as tarefas agrícolas, que era bonito e divertido. Meu pai xa non se leva nin na sega nin do trigo. E agora Andrés Iglesias do Meque recibe o premio na categoría de podcast que imos escoitar a continuación e recibe o premio de Jairo Rodríguez, estudante e membro de Ponte nas Ondas. Cando foi do incendio que hubo na Porta do Sol, ardeu a reloxería. Pois aquí seguimos na luz da candeira, o programa do patrimonio de Onda Candeira. Eu son Andrés Iglesias e para continuar co programa imos falar da foto que presentei ao concurso Ponte nas Ondas e que me pasou o meu avó Eduardo, na que se pode ver unha tradición moi típica do porto da nosa cidade, de Vigo,
que é a pesca do marraxo ou da quenya. E para introducirnos a este tema, acompáñame hoxe Xiana, Meira e Carla. Poesía. Agora toca o turno a Xoán Rivas Seijas, que recibe o premio pola fotografía titulada Boda Multicultural en 1957. Fai a entrega do premio Francisca Alonso, profesora e membro de Ponte nas Ondas. Francisca. Un poquinho máis de aplauso, que temos mans abondo. Nesta imaxe, tomada en Río de Xaneiro o 23 de marzo de 1957, ademais dun día de celebración nupcial entre a miña avoa Nelí Machado Baranauskas e o meu avó José Seijas González, agóchase a historia dos movementos migratorios de Europa a Sudamérica na primeira mitade do século XX. As outras dúas persoas que acompañan os noivos son os meus bisavós, Ilsa Machado e Antanas Baranauskas. Esta boda non tería acontecido sen a emigración por parte da familia Baranauskas dende Kaunas, Lituania, a Sao Paulo, Brasil, onde se instalou unha muller cos seus 3 fillos, fuxindo da inestabilidade política consecuencia do golpe de Estado nese país en 1926. Logo de adaptarse a unha nova lingua e unha nova cultura, o maior dos fillos trasladouse a Río de Xaneiro como xerente dunha fábrica de xoguetes. Alí coñeceu o amor da súa vida, unha moza brasileira con orixes na escravitude, coa que a casa a finais da década dos 30. Dese matrimonio naceu en 1940 a súa filla Nelí, que medrou nunha familia acomodada da sociedade carioca. En 1955, con 14 anos, Nelí coñece un emigrante galego que chegará a Brasil buscando facer fortuna e fuxindo da miseria do franquismo. 2 anos máis tarde, casan en ese evento que recolle a fotografía. É o comezo dunha nova historia familiar que traslada a Galicia na década dos 70, coincidindo coa recuperación da democracia en España. Agora toca o turno a Daniela Gómez Pereira, que recibe o premio pola fotografía titulada Maternidade. Entrega o premio Yolanda Martínez, representante de Radio Piratona. Esta fotografía foi tomada no ano 1969, na parroquia de Loeda, Piñor, Ourense. A imaxe amosa unha muller sostendo un neno, a contraluz, nunha das primeiras fotos a cor. A muller é a miña bisaboa, Rosa, e o neno o meu avó, Valeriano, cando tiña tan só uns meses de vida. A fotografía é un exemplo íntimo e significativo da transmisión cultural entre xeracións. A bisaboa sostendo o seu fillo simboliza non só a continuidade da vida, senón tamén a transmisión de valores, historias e tradicións familiares que forman parte do noso patrimonio cultural inmaterial. A escena capturada na imaxe ten lugar na entrada da casa familiar. Esta entrada non só servía como paso interior do fogar, senón tamén como un lugar onde se compartían historias, experiencias e coñecementos. A arquitectura tradicional da casa, con portas de madeira e vistas ao exterior, representa tamén un aspecto significativo do noso patrimonio cultural galego. A través desta imaxe podemos apreciar a importancia de preservar non só os grandes eventos históricos e culturais, senón tamén os pequenos momentos cotiás que, acumulados, forman parte do noso patrimonio cultural inmaterial. Esta fotografía, que ao principio pode parecer unha simple escena familiar, é en realidade unha xenela cara ás nosas raíces culturais, as historias persoais e os valores que pasaron de xeración en xeración e que seguen definindo quen somos hoxe en día. Agora imos darlle o premio a Iago Varela Calviño, que recibe o premio polo podcast que imos escoitar a continuación. Entrega o premio Nieves Prado, do Centro Cultural de Valadares. Un aplauso. E a qual chamou moito a miña atención. A fotografía foi tirada por volta de 1965. Nela aparece o meu bisavó materno nunha pequena aldea chamada Penela no concello de Rodeiro. O meu bisavó, Gumersindo, antes de ser labrador, participou na Guerra Civil Española e, moitos anos depois, morreu por un cancro.
E na fotografía está con dúas das súas vacas que eran a maquinaria de traballo no campo e a principal fonte de ingresos pelo leite e a carne. E atrás están as cortes onde se guardaban. Na fotografía, o meu bisavó está a vestir a roupa que usaba para traballar, que era tamén a de todo o día. De facto, e agora toca o turno a Irene Álvarez Rodríguez, do IES Plurilingüe de Ames. E Irene ven acompañada, non sei se veu finalmente a boa. Veu a boa ao final? Non? Pois desde aquí mandamos un aplauso a boa, claro que sí. Que importante a nosa familia e os avós. Que é a protagonista da foto, e para quen pedimos un grande aplauso, e vai ler o texto e entrega o premio Ana Pérez, presidenta do Centro Veciñal e Cultural de Valadares. Bueno, eu veño a representar a Irene Álvarez, que non pudo asistir por mor dun examen. Acabas de novo. Nesta fotografía feita en 1968 aparece á esquerda a miña avoa, no medio o meu avó, ambos con 19 años. E á dereita unha amiga común que traballaba coa miña avoa. A fotografía foi feita en Trafalgar Square, en Londres, onde os meus avós se coñeceron, pois, aínda que ambos son galegos. Miña avoa é de Serra de Outes, mentres o meu avó naceu en Salvaterra do Miño. Durante a súa estancia no Reino Unido, a miña avoa tivo 3 traballos, no xerátrico de Ellesmere e nun hospital, como parte do servizo de limpeza, e no hotel Kensington Palace realizando as labores domésticas. Foi traballando no hotel cando coñeceu o meu avó. Saudábanse polas fiestras, xa que el traballaba no edificio de enfronte. Pouco a pouco o meu avó, segundo di a miña avoa, foi tratando de conquistala. Chamámase polo teléfono do hotel ou por un penique. Falaban durante horas nas cabinas telefónicas. Mesmo cando tiñan que voltar para Galicia, mandábanse cartas para manterse en contacto. Permaneceron en Londres ata o ano 1973. Nese ano, casan e regresan a Galicia, concretamente a Ponteares, onde tiveron grandes alegrías como un premio da quiniela que lles permitiu abrir o bar As de Copas e formar unha familia numerosa de 6 fillos. O segundo, meu pai. Moi ben, e despois de rematar este anaco de Accessit, chegamos xa aos premios. E imos comezar polos terceiros premios. E aquí convocamos en primeiro caso a Inés Cuña González da Escola Básica de Aladeu da localidade portuguesa de Monsao, que ten terceiro premio de ensino primario. Vai nos ler o texto e vai entregar o premio Francisco Valcárcel, profesor e membro de Ponte nas Ondas. Imos escoitala. No álbum de fotografias da família, encontrei esta que me chamou a atenção. A minha tia explicou-me que a mesma foi tirada no átrio da Igreja Paroquial de Moreira, freguesia de Monção, no ano de 1925. Nela aparecem os meus tetravós com os seus 8 filhos, o meu trisavô e outros familiares e amigos. Esta fotografia foi tirada num domingo após a missa. Não havia um motivo especial para este registro. Possivelmente aproveitou-se o facto de estarem todos juntos e vestirem roupas melhores. Despertou-me ainda interesse o ar sério e triste das pessoas. A minha tia disse-me que era uma característica das fotografias daquela altura, talvez por estes momentos serem tão raros e únicos. Também me disse que naquela altura os períodos de luto eram bastante longos, por isso
As pessoas não sorriam nas fotos. Além disso, aparece na imagem um familiar padre, o senhor de óculos que está acompanhado de uma criança, que era visto pelas pessoas como uma figura ilustre e de muita autoridade, o que pode justificar esse ar tão solene. Por fim, a minha tia disse-me que este padre não se chamava-se António Avelino Gonçalves. Foi uma pessoa muito importante, pois foi o responsável pela fundação da Juventude Católica em Braga. Por isso, em sua homenagem, existem 2 ruas com o seu nome no concello de Monção, uma na Vila, outra na freguesia de Pias. Moi ben, agora seguimos coa entrega de premios, porque agora é a quenda de Marcos González Pazos, que é o arcebispo Selmírez de Santiago, que hoxe veo acompañado dunha persoa moi especial, porque hoxe veo acompañado do seu avó. Onde está o avó? Que levanta a mão. Onde está? Ai, ali atrás. Un aplauso, claro que sí. Grazas por vir. Ben, pois aquí, Marcos, por favor, ven por aquí, Marcos. Vai ler o texto que acompaña a fotografía, de acordo? Na imaxe podemos ver á esquerda o meu avó de 13 anos e á dereita o seu veciño e amigo Pepe da mesma idade. A fotografía foi tomada a comezos do ano 1952, cando el comezou a traballar como aprendiz de ebanista, ao igual que Pepe de Albanel. Daquela era moi normal aprender oficios ás idades. Entre moitos dos traballos que realizou están escaparates de varias tendas, entrenzar as cordas que suxeitan o botafumeiro, bancos para o hostal dos reis católicos ou facer os mobles da súa propia casa. Vaille entrega do premio Nieves Prado, do Centro Cultural de Valadares. Un aplauso, non? Parabéns. Ben, seguimos co segundo premio para ensino primario. E a gañadora é Leire Blanco Fernández, do CIC Plurilingüe Bencho 6 de Pereiro de Aguiar, en Ourense. Leire, vaisnos ler o texto que acompaña a fotografía. É unha fotografía tomada alrededor do ano 1940. Trátase do meu tataravó. Chamábase José. Adicábase a facer aguardente polos povos e co seu alambique. Non coñecemos a ubicación exacta, pero seguramente será nalgúnha aldea da concello de Sober, de onde orixina a miña familia materna. Vaille entrega do premio Xerardo Feijóo, profesor e membro de Ponte nas Ondas. E tamén agora o segundo premio, pero neste caso para secundaria, e para Catarina Márquez Pinto da Escola Secundaria Clara Resende de Porto. Bravo! A súa fotografía leva por título As meninas non son bonecas. Vainos ler o texto. Nesta fotografia, tirada em Lamego em 1956, é possível observar um concurso de vestidos de bonecas. Entre muitas crianças, encontra-se a minha avó, Maria Helena Duarte, a minha tia-avó, Maria Estrela Duarte, e minha tia-bisavó, Maria Lourdes Carminé. Naquela altura, esperava-se que as mulheres se encarregassem dos trabalhos domésticos, como cozinhar, tratar dos filhos ou fazer as limpezas. Também era muito valorizada a capacidade de uma mulher costurar. Por isso, várias famílias de Lamego organizaram um concurso para jovens meninas costurarem roupas para bonecas, de forma a desenvolverem e mostrarem as suas capacidades de futuras fadas do lar, como eram chamadas as mulheres que ficavam em casa naquela altura. Esta foto questiona sobre o quanto a sociedade evoluiu nos últimos cerca de 70 anos.
sendo que naquela época as mulheres não tinham tanta liberdade para fazer as suas escolhas, sendo apenas valorizados certos aspectos e competências que estas possuíam. As aptidões que eram esperadas uma mulher ter eram diversas, mas não muito abrangentes, pois giravam sempre à volta da ideia que a mulher tinha o dever e o propósito de ficar em casa, sem o direito de ir trabalhar ou fazer algo porque estivesse realmente interessada. Fai entrega do premio Xus Álvarez, profesora e membro de Ponte nas Ondas. E chegamos xa, amigas e amigos, aos primeiros premios. Sí, en este caso, tachan, tachan, a fotografía premiada en primaria, premiada hoxe, foi enviada por Xiomara Barja Alonso do Ceipeo Castiñeiro da localidade ourensana de Laza. Xiomara vai nos ler o texto que acompaña a fotografía. Ricardo Alonso Obregón, fundador de Gasosos Obregón, montou a primeira fábrica en Laza en 1903, con 16 anos. 7 anos despois, estableceu unha segunda fábrica en Verín, en 1908. Trouxo o primeiro camión a Laza, un fito para a rexión. Ricardo era irmán de José Alonso Obregón, escritor e cura, autor da novela Na miña aldea. Ricardo morreu novo, pero deixou un legado impresionante. 2 fábricas de gasosas, unha de chocolate e unha ferrexería en Laza. Hoxe, no local da antiga fábrica de Verín, hai o supermercado Gadis. A fábrica de Laza evoca as memorias de varias xeneracións da miña familia. Meu tataravó Ricardo iniciou esa tradición continuada polos meus bisavós Sisto e Julia e polo meu avó Antonio, o Tote. A historia de Ricardo Alonso Obregón é un testemunho de dedicación e emprendemento, que é continuada inspirando a nosa familia e comunidade. Fai entrega do premio César Pérez Ares, xefe territorial da Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Un aplauso. Ben, e seguimos, amigas e amigos, porque agora toca a quenda do podcast de primaria premiado no día de hoxe no primeiro lugar e foi enviado por Alonso Arribas López do CIP Sequelo de Marín. O seu título é 1954 facendo un palco en Cotobade, onde imos, como non, escoitar un anaquiño. Esta foto corresponde ao mes de agosto de 1954. En ela vese a uns homes que traballan na construcción dun palco para as festas parroquiais, que se celebran os días 7, 8, 9 e 10 de setembro en Tenorio, Cotobade. Estes paus cubríanse de buxo e servían para que mentre os músicos tocaban puidesen estar a cuberto. O primeiro home comezando pola dereita é Pepe, un tío da miña nai, e o que se atopa de cuarto pola esquerda é Eduardo, o meu bisavó. Tamén está o párroco Ramón Agulla, xunto aos seus sobriños e outros veciños que colaboran de boa grada.
Por un lado, as mulleres xuntábanse para reunir o buxo, e polo outro, os homens cubrían con el os paus. A estes preparativos dedicabanlle un gran esforzo, pero tamén o pasaban moi ben. Fai entrega do premio Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas. E pasamos xa á secundaria. E o primeiro premio, neste caso de fotografía, é para Ainhoa González Cañestro, do IES número 1 de Ribeira. A súa fotografía leva por título Rogelio, meu tatarabó palangreiro. Imos escoitar un momentiño o texto que acompaña a foto. Nesta fotografía tomada no ano 1957 aparece o meu tatarabó materno, Rogelio Lijó Martínez, que naceu no ano 1906 e morreu no ano 1974, aos 67 anos de idade. Rogelio leva unhas boias de madeira e uns palangres, unha arte de pesca artesanal, para pescar congros. Estes peixes serán capturados en dornas. A fotografía foi tomada para o artigo dun xornal sobre esta pesca artesanal no porto de Castiñeiras, Ribeira. Fai entrega do premio César Pérez Ares, xefe territorial da Consellería de Educación da Xunta de Galicia. E quédanos o premio ao podcast en secundaria e o premiado co primeiro premio é Antón Carou López do IES Virxe do Mar de Noia. Adiante, adiante, porque imos escoitar un anaquiño do seu traballo. Esta foto é de hai varias décadas, do ano 1968. Fíxoa na vila de Noia o coñecido fotógrafo Pepe Esteirán, chamado así por nacer en Esteiro. A foto amosa a miña bisavoa Lola, o meu bisavó Lalo e a miña tataravoa Teresa. Fai entrega do premio Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas. Ben, mas aquí non acaban os premios, amigas e amigos, porque o xurado acordou por unanimidade e fora de todas as categorías conceder 3 mencións especiais a 3 escolas polo seu traballo xeral do que forman parte as fotografías enviadas. E a primeira destas mencións é para o CEP, o Colexio de Educación Primaria Carlos Casares Grixó Alén de Salvaterra de Miño. Esta escola leva acabado moitos premios e trátase dun proxecto precioso relacionado cos xogos tradicionais, co título Lerias e enredos doutro tempo, contando coa colaboración das familias do alumnado que axudaron con obxectos para a elaboración dunha exposición. Se queredes botarlle unha ollada polo miúdo, podedes atopala na páxina web do centro. Un aplauso, claro que sí. Fai entrega do premio Chus Álvarez, profesor e membro de Ponte nas Ondas. Debe pesar,
A segunda mención especial é para o IES de Ponte Caldelas. Mais alá das imaxes tamén envían un texto e un traballo plástico que forma parte do proxecto Comunidade deste curso. Participaron moitos departamentos, o Departamento de Plástica, de Tecnoloxía, de Xeografía, realizaron traballos de investigación a través de entrevistas a familias e a veciños para facer despois un traballo creativo maravilloso. Así que podedelo ver tamén na páxina web do seu centro. Fai a entrega do premio César Pérez Ares, xefe territorial da Consellería de Educación da Xunta de Galicia. E xa a terceira e última mención de hoxe é para o IES Politécnico de Vigo. Aquí temos que dar un recordo e temos que darlle agradecemento aquí a Quique Estévez, que impulsou e coordinou o proxecto A Luz da Candeira, co obxectivo de traballar co alumnado para o coñecemento, recollida e posta en valor do noso patrimonio cultural. Ben, este traballo todo tamén o podedes atopar dentro da web que aparece dentro da páxina do centro. Entrega o premio, neste caso, Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas. Vou botarlle unha copla, isto como un matrimonio. Que viva Ponte nas Ondas e viva o noso patrimonio. Que ben canta o Quique, dá justo escoitare. Agora sigo eu, que é o que me vai tocare. Ben, amigas e amigos, ata aquí os premios, pero agora queremos facer unha foto de familia, así que todos os premiados, todos, por favor, subid ao escenario para facer unha foto de familia, veña. Todos os de Accessit, as mencións, terceiros, segundos, primeiros premios, todos subídevos e colocádevos no centro. Domingo ouvi cantar e sonhei contigo. Do outro lado da praia cruzado o sol desta rosa fora. Com minha tarde, esse mais esplendo e aziadas. Que vivam por muitos anos as nossas 7 mulheres do Minho. Ben, e para rematar, amigas e amigos, esta xornada tan especial, que tal se nos despedimos todos con un poquichiño de música? Porque dixéronme que aquí había xente que sabía cantar. Eso é verdade? A ver, quen sabe cantar que levante a man? Moi ben. A ver, imos facer unha pequena proba vogal, pero como somos moitos, imos dividir o público en dúas partes. Esta parte de aquí e esta parte de aquí, vale? Cando vos faga así, tedes que facer e así sei que tal cantades, vale? Non é cuestión de berrar, é de entoar, vale? Comezamos con esta parte de aquí. Atentas e atentos. Imos alá. Vale, vale, non está mal. A ver esta parte de aquí. Moi ben. A ver, como era por aquí? É por aquí. É por aquí. É por aquí. E todos xuntos.
Moi ben, amigas e amigos, pois imos comezar este pequeno concerto de despedida sintonizando a radio máis falangueira, Radio Bule Bule, que quere cantar con todas e todos vós. A ver esa xente cantadora. Imos, 1, 2, 3, hey! Sí, sí. Abre as orellas, palabras a voar, saindo pola antena, aterrando polo chan. O falar non ten cancelas, vai daqui para cola. Chega a radio falangueira que te vai facer pensar. Bule, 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 sí. Transmitindo para o mundo en linguaxe universal. Todos teñen o seu sitio, preparados, listos xa. Emitindo, conectando do outro lado do dial. Bule, bule, polas ondas, a tua voz xa vai soar. Bule, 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 eso es. Ha, ha. As preguntas, as respostas, aquí podes atopar. Informando, opinando, temos moito que contar. Só falta que ti veñas, estamos a agardar. Ven da radio, da volume, sabes ben o que escoitar. Bule, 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 arriba todos esas palmas. Bule, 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 benvidas e benvidos. Ben, amigas e amigos, hoxe un día moi especial, porque facemos gala do patrimonio. O patrimonio é algo que nos pertence, que nos fai falta, que nos alimenta, e unha das partes do noso patrimonio é a nosa lingua, non? E hoxe, como un día moi especial, a min gustaríame facer que a nosa lingua non pare. Como podemos facer que a nosa lingua non pare? Dun xeito moi especial. Cando eu digo unha cousa, vos tedes que dicir non para. É moi fácil, Vale. Imos facer unha proba, a ver se estades atentas e atentos. A ver, por exemplo, eu digo a lingua, e vos non para na boca, non para no peito, contigo. E así, coa vosa axuda, faremos que hoxe, aquí en Baladares, a nosa lingua non pare. Con a lingua non para. Atentos e atentos, que imos alá. En 3, 2, 1. Aí vai, sí. Falar que soa ben, David con as fazulas e no maxín tamén. Un vento alegre que está a xogar
e sopra no teu peito facendo un furacán. Temos un falar que soa ben, retumba nas orellas e roxe como un tren, un mundo de palabras a voar, que acariña nos poemas e tamén sabe berrar. A lingua non para, na boca non para, no peito non para, contigo non para. A lingua non para, cantando non para, se falas non para. A lingua non para. Eso é. Temos un falar que soa ben, dá voltas polo aire, ás veces vai e ben, milleiros de sementes a medrar, mostrando o seu sorriso a quen quere parolar. Temos un falar que soa ben, avanza nosa beira nun camiño por facer, letras e cantigas a danzar, bailando sempre preto, dispostas a soar. A lingua non para, na boca non para, no peito non para, contigo non para. A lingua non para, cantando non para, se falas non para. A lingua, esas palmas. Eso es. Hey. Y agora todos ben alto. A lingua non para, na boca non para, no peito non para, contigo non para. A lingua non para, cantando non para, se falas non para. A lingua non para, non para. Non para, grazas a vos, un aplauso para este público que fai que a nosa lingua non pare. Eso é, bravo. Moi ben. Sí, amigas e amigos, grazas por axudarme a cantar esta canción, por facer que a nosa lingua non pare, grazas por ler, cantar, falar galego, así faremos que... O teléfono! Sí? Ai, hola, mamá. Mamá, como chamas agora? É a miña mamá. Hai que coller o teléfono ás mamás, vale? Sí, mamá, sí, despois vou xantar contigo, sí. Hai que ir a xantar coas mamás, vale? Sí, mamá, que despois vou, sí, non te preocupes. Sí, que sí. Mamá, que sí, que vou. Mamá, que sí. A miña mamá hai unha canción moi especial que lle encanta, que é unha canción onde cantamos as vogais en lingua de signos. Vos coñecedes a lingua de signos? Sí ou non? A ver, eu para esta canción preciso que todas e todos, grandes e pequenos, escollades unha man. Tanto me ten a dereita como a esquerda. Ensinádeme esa man que escollestes. Todo mundo escolleu man? Ben, comezamos a repasar as vogais en lingua de signos. Comezamos. A letra A sería así, o puño pechado mirando cara a nós. É como se nos fósemos a dar un lapote, pero non nos damos, non. Letra A. Despois da letra A ven a letra E. O polegar mirando cara a nós e os dedos de arriba encollidos. Así. Ai, mira cantas es. Mira, moitas es. Despois da letra E ven a letra I. O puño pechado e o mainiño cara arriba. Que está moi fácil. Despois da letra I ven a letra O. Co polegar e o furabolos facemos un O e o resto dos dedos para arriba. Así. E por último a letra U, que sempre sae ben, sería facer o sinal de victoria. Este saino xenial, estamos tan afeitos xa. Repasamos para que ninguén se despiste. Letra A, letra E, letra I, letra O. E por último a letra U. E xa hai algunha que quere facelo cos dúas mans, iso xa é para nota. Atención, sería así. A,
O. E por última letra, ben, pois xa estamos preparadas e preparados para cantar Éxito Vogal. Todo o mundo está preparado para cantar e bailar esta canción? Ollos abertos, moita enerxía, porque imos en 3, 2, 1. Vou idear unha canción para que todos bailen o seu son, coas 5 vogais e un par de letras máis. Vou idear unha canción, vou idear unha canción, unha peza sen complicacións, que soe nas radios e na televisión. Vou idear unha canción, se o facemos a un tempo, todos ficamos contentos, latexa forte o corazón. Comeza un movimento que vai por fora e por dentro, deixando sen respiración. En calquera momento, en calquera lugar, sabes que tamén podes cantar. Derrando este retrouso, ninguén pode parar, facendo un gran coro, un coro de vogais. E canto máis sexamos, moito mellor será, creando así un éxito do inverno e do verán. Todo o mundo pode, convidado sempre estás, días vogais comigo, comezamos entón. Imos! Perfecto. Genial. E como toda canción de éxito ten a súa propia coreografía, así que todo o mundo preparado para bailar o noso baile. Atención que imos. A ver. Xa. A un lado, ao outro, adiante, atrás. A un lado, ao outro, adiante, atrás. A un lado, ao outro, adiante, atrás. A un lado, ao outro, adiante. A ver esas más. Perfecto. Muy ben. E agora podedes cantar e bailar como que irades, porque chegou o momento de desfrutar deste solo. A ver esas más. Genial. Perfecto. E onde podemos, amigas e amigos, cantar e bailar esta canción? Pois podemos de día, de noite, de tarde ou de mañá, na escola, na casa, na rúa, non será, no campo, na praia, nos montes ou no mar, no parque. A ver, todas e todos, imos alá. Moi ben, cada vez mellor. E tamén se pode facer co corpo. Última. Genial. Cantar. Un aplauso para este público. Bravísimo. Increíble. Radio Bule Bule, unha radio para ti. ¡Qué increíble y maravilloso! ¡Qué xente tan bailadora! Ben, este final de gala de hoxe
Atopámonos, podese dicir, entre amigos, non? E claro, hai unha canción que vai dedicada á amizade e a igualdade que se chama Apertas que voan. Alguén coñece a canción de Apertas que voan? Alguén coñece o baile de Apertas que voan? A ver, necesito un poquechiño de luz de sala, porque para esta canción precisaría colaboración de alguén que me queira axudar a facer a canción aquí no escenario. Quen lle interesa? Temos moita xente, A ver, Vesti? Sí, pues veña, sube. Un aplauso, por favor. Parabéns, moitas grazas. Ben, amigas, amigos, imos coñecer o noso colaborador que se chama Mateo. Un aplauso para Mateo. Non é a primeira vez que actúa, Non. Ben, Mateo, mira, vouche dar unha labor moi importante, importantísima. Mateo, a partir deste momento, convírteste no director do corpo de baile. Toma, sí! Sí. Mateo, ti sabes quen é o corpo de baile? Digo yo, non te preocupes, mira, o corpo de baile sodes todas e todos vos. Todas e todos vos tedes que facer o mesmo que faga Mateo. Vale? Mateo, ti tens que facer todo o que faga eu, vale? Pero para que lle fagades caso, Mateo, si, deixe algo de luz na sala, porque quero lle ver a cara a xente, porque antes de comezar, imos lle poñer o gorro oficial. Mira cara adiante, por favor. Bravísimo, que perto. Cando hai boa percha todo ben senta. Ben, Mateo, ti fai os meus movimentos ca min para que eles poidan aprender o baile, vale? E vos practicade con nós, que é un baile moi fácil, e se o facemos todas e todos queda genial. O baile é así, preparado? Porque ti es o meu amigo, porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Distinta e igual a vez. Moi ben, Mateo, estás preparado? E vos estades preparados? Pois veña, imos cantar e bailar todos. Apertas que voan. Ollos abertos, mirando a Mateo, mirando a min, e con moita enerxía e ganas de bailar, porque comezamos, 3, 2, preparado, vais a ir genial. Aí vai. Mans brancas e cara negra, teño os beizos vermellos, teño sentimentos novos, ai, teño sentimentos vellos. Mans negras e cara branca, teño o meu peito cheo de ticos e de sorrisos, de apertas que voan no vento. Porque ti es o meu amigo, porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Distinta e igual a vez. Moi ben, vamos mover por aquí. No, mellor carala. Teño unha idea mellor. A de 3, congelación. Seremos capaces, somos moitos, A de 3, congelación. Preparado? A de 3. 1, 2, 3. Eu non quero ver fronteiras, sempre me poño a pensar en deixar a xanela aberta, así pode entrar o ar, pintar o vento de cores, deixar as palabras medrar, sen darme razoamentos e así poder cantar. Porque ti es o meu amigo, porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Distinta e igual a vez.
pasiño comigo has de dar. Ha de ser un camiño bonito, seguimos xuntiños da man. Non hai grandes nin pequenos, e de feros non imos falar. Dame a tua man, compañeira, que pouco nos ha de importar, porque ti es o meu amigo. Porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Distinta e igual a vez, porque ti es o meu amigo. Porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Veña a ver todos. Porque ti es o meu amigo. Porque nos levamos ben, porque ti es o meu amigo. Distinto e igual a vez, porque ti es a miña amiga. Porque nos levamos ben, porque ti es a miña amiga. Distinta e igual a vez. ¡Bravo! Un aplauso para Mateo. Mateo, fixéchelo tan ben, que espera, antes de que volvas ao teu sitio, agarda aquí un segundo, porque vas levar un pequeniño agasallo que vai con todo o cariño do mundo. Vas levar unha chapa de Paco Nogueiras que podrás poñer un de Tiqueiras. Así que toma unha chapa para ti e o aplauso do público. Podes volver, bravo. Ben, amigas e amigos, estamos entrando xa na recta final deste pequeniño concerto, desta xornada festiva tan especial. Sei que tedes autobuses, que tedes que sair agora en breve, pero ímonos despedir como realmente merece a ocasión, que é facendo entre todas e todos unha gran festa. Así que como é a última canción e a rincadeira, ímonos poñer todos de pé, grandes, pequenos, e imos facer unha gran festa cantando todas e todos festa. A ver, que me dixeron que aquí sabíades cantar e bailar moi ben. Veña, arriba ese culete e a bailar. 1, 2, 3, hey! Levo dentro unha doce sensación, me penican os latexos sen dar explicacións. Os pés están inquedos, non paran de xogar, o alente xa no peito, teño gana de berrar. Repiñan as palabras para facer unha canción, porque hoxe estou feliz, hoxe rimos a cachón. Non hai mellor motivo, non hai mellor razón, que comigo eu convido troula gran celebración. Festa, queremos festa, rodeado de amigos, sempre ao mellor lugar. Festa, queremos festa, cos brazos ben abertos, dispostos a cantar. Festa, queremos festa, rodeado de amigos, sempre ao mellor lugar. Festa, queremos festa, cos brazos ben abertos, dispostos a cantar, a bailar. Improvisada, carrusel de diversión, centros de sorrisos que medran sen control, enerxía atrevida, movimento original, danzas que comezan sen saber se hai final. O corrente tolería deixarse así levar, o meu corpo necesita unha festa nada máis. Mañá xa será tarde porque habemos de agardar, hoxe aquí agora foliada sen parar. Festa, queremos festa, rodeado de amigos, sempre ao mellor lugar. Festa, queremos festa, cos brazos ben abertos, dispostos a cantar. Festa, queremos festa, rodeado de amigos, sempre ao mellor lugar. Festa, queremos festa, con brazos ben abertos, dispostos a cantar. ¡Hey!
Benvidas a esta festa, unha festa universal. Todas collen, todas contan, vai dar moito que falar. A xente xa se achega, comeza a ver quen baila mellor esta canción que a coñecedes. Arriba! Seguimos. Arriba. Festa, queremos festa. Rodeado de amigos, sempre ao mellor lugar. Festa, queremos festa. Los brazos ben abertos, dispostos a cantar. Festa, queremos festa. Rodeado de amigos, sempre como un lugar. Festa, queremos festa. Os brazos ben abertos, dispostos a cantar. Festa. Viva a xente festeira! Vive Ponte nas Ondas e as imaxes do patrimonio. Grazas, Bicos. Boa viaxe de volta e vémonos na seguinte. Bicos, grazas. Ata outro día.